Ola, moi boa tarde a todos e a todas, sexades benvidos e benvidas a este novo Falando Natureza, neste día especial que é o Día da Rede Natura 2000, 21 de maio, e tamén estamos ás portas do Día Mundial da Biodiversidade, que é mañá, e do 24 de maio, que é o Día Europeo dos Parques Naturais. Eu, desde logo, non vexo millor motivo para abordar, efectivamente, temáticas relacionadas con estes espazos naturais a través de faladoiros, en este caso deste falando de natureza. Como hai centos de temas que se poden tratar alrededor da xestión dos parques naturais, vamos a enfocarnos nun que, en teoría, sería un dos máis críticos en calquera plan de xestión de calquera parque natural ou calquera reserva natural, que sería o turismo. O turismo o que se pode chamar tamén ecoturismo, que orbita alrededor de moitas destas áreas protegidas, sen dúbida é un elemento crítico para ver, intentar garantir esa que se chama compatibilidade de usos, ese desenvolvemento sostible que tamén é moitas veces mencionado en moitos foros, e desde logo ver as experiencias que están a desenvolver en diversos lugares, por lo menos desde a opinión do Grupo Naturalista Hábitat, algo realmente interesante. Decir que este faladoiro estáse retransmitindo a través da canle de Hábitat de YouTube, tamén da súa conta de Facebook e tamén de Instagram. Esta charla, o título oficial sería Turismo, Espazos Naturais, Exemplos de Xestión en Galicia e Canarias. Non sería posible sen a contribución dos nosos convidados, que temos outro lado ahora mesmo da plataforma de streaming, que son, por unha banda, Carlos Vales Vázquez. Hola, Carlos. Estás muteado? Agora, por fin. Agora. Agora, por fin. Que tal, como estás? Moi ben, sexas benvido. Presento a Carlos, que é biólogo e o director do Centro de Extensión Universitaria e Divulgación Ambiental de Galicia, o CEIDA, que imagino que moitos dos que se estás escoitando coñecedes. E, aparte, unha persona que non solamente ten traballando moito coa divulgación ambiental nas publicacións que realizou ao longo da súa carreira, senón ten unha relación moi especial cun espazo natural que tamén é un dos máis sobranceiros a nivel galego, que é as Fragas do Eume. De feito, Carlos estivo involucrado na xénese deste parque natural, nas primeiras etapas do mesmo, e sei que aparte segue de moi de cerca toda a actualidade non solamente das Fragas do Eume, senón tamén da súa contorna. Carlos, queremos che agradecer en nome do Grupo Naturalista Hábitat que participes neste faladoiro, e aparte que ves ben acompañado dunha persona que sei que ti tes moito aprezo, tes moito cariño, e que tamén está ao outro lado, que é Ángel Fernández López. Que hai, aquí estou, sí, en Canarias, en Madrid, perdón, moi longe, pero bueno, sí, normalmente estou en Canarias, pero xustamente me colledes aquí en Madrid. Pois, Ángel, tamén o mesmo que... Encantado en calquera caso e moi agradecido por ser invitado, por ser convidado a esta charla. Pois nos, desde Hábitat, tamén estamos encantados que aceptaras o noso convite. Paso a presentar a Ángel Fernández, ex-director conservador do Parque Nacional de Garajonai. Eu penso que nas últimas décadas o Parque Nacional de Garajonai e a figura de Ángel Fernández son indisociables. Estivo vinculado na xestión do parque desde o ano 87 ata 2024, ata aí realmente nada. O que si, como notaredes, o galego, aparte, o que non sei exactamente é das Pontes ou dos arredores das Pontes, ou de que zona és? Eu son da Ría de Ferrol, da outra banda, son do municipio de Fene, dunha parroquia que se chama Maniños, da Ribeira de Maniños. Da Ribeira de Maniños, ben. Pois mira, o sea, Ferrolán, que foi para La Gomera... Ferrolano non. Bueno, perdón, de Fene. Non teño ninguna contra de Ferrol, pero nós distinguimos os que somos os que son da comarca de Ferrol. Os ferrolanos son os de Ferrol, do casco.
Os outros, a nos dicíanos que éramos os da outra banda. Os da outra Da banda. outra banda da ría. Sí. Moi ben. Pois moi ben ese apuntamento. En todo caso, creo que a túa vinculación con Canarias é moi estreita. Desde logo, parte deste faladoiro vai orbitar acerca da túa experiencia de xestión dentro do Parque Nacional de Garrajonai. O formato deste faladoiro, intentar repartir xogo, que sexa o máis dinámico posible, pero en todo caso vai sempre sacar temáticas relacionadas coa xestión de espazos naturais. E vai haber moitos puntos nos que vou mencionar o tema da xestión das visitas a estes espazos. Que oportunidades hai acerca de, por exemplo, para temas de educación ambiental, pero tamén que riscos hai inherentes ás visitas cando estas non se xestionan de modo conveniente. Pois nada, entón, antes de dar comezo, facemos a primeira pregunta, quero convidar a todas as persoas que nos están escoitando neste streaming a que formulen en calquera momento as súas preguntas nos comentarios das redes que antes mencionei, YouTube, Facebook e Instagram, e daríamoslle oportuna leitura ao final deste faladoiro. Entón, comezo. Abro, digamos, aquí o turno de palabras, diríxome a Carlos, en concreto. Carlos ten seguro que tiña unha visión do que podera ser o Parque Natural das Fragas do Eme, por menos é unha zona protexida das Fragas do Eme, xa estou falando dos anos 80. Desde logo, esta idea dun parque natural prístino, con un bosque atlántico ben conservado, non sei se logrou a día de hoxe. Como de diferente o Parque Natural das Fragas do Eme a día de hoxe daquel que ensoñaches no comezo, Carlos? Vamos a ver, é que é complicado. Por un lado, de prístino nada. Non. No. Para a nosa desgracia ou pola nosa realidade histórica, nós non temos nada prístino. Ángel sabe o mellor que min, quedan moi poucos recantos de bosques que se poidan chamar mesmo primarios. Prístinos ningún. Xa non en Galicia, senón prácticamente en toda Europa. Pero o que temos que... Unha das cousas coa axuda do Anxo, que temos reflexionado moitos dous en moitos días camiñando polos sitios máis inverosímiles de Garrajonai ou na súa casa na Gomera, é que o valor de conservación non ten que ver só co prístino. Unha das cousas que a bioloxía da conservación, o incremento do coñecemento científico de cal é o estado do planeta nos enseñou a entender é que non só os sitios absolutamente salvaxes teñen valor de conservación. De feito, inicialmente o concepto de parques nacionales xurde, é un concepto moi americano, moi anglosaxón, pero no sentido americano, australiano, en lugares onde aínda, se queredes, canadiano tamén, pero sitios onde aínda existían lugares que a pegada humana era aparentemente inexistente. Según fomos aprendendo máis de nós mesmos, do noso planeta, e que nin siquiera os sitios supostamente máis prístinos do Amazonía son vírgenes. Pero que non sexa un lugar virgen, que fora un sitio históricamente utilizado durante milenios, non significa que non teñan os valores de conservación extraordinarios, e non significa que non fora capaz de conservar elementos de biodiversidade originaria extraordinariamente valiosos e que están destruídos na maioría dos lugares que habitamos. Anxo máis eu, no ano 92, organizamos conxuntamente unha xornada sobre o estatus dos bosques atlánticos en Europa.
Temos un coñecido común que se chama George Peterkin, un dos teóricos do que son os ancient forests, dos bosques vellos, dos bosques antigos, e que foron capaces de conservar unha biodiversidade excepcional que provén dos bosques primitivos e que só nesos sitios fomos capaces de conservar. Unha das cousas que fai valiosas as fragas do Eume que existen, siguen sobrevivindo especies de cando aquelo era parecido que hoxe é Garajonai. Garajonai é un supervivinte do que eran os bosques terciarios do mar de Tetis que rodeaba o Mediterráneo, empobrecidos polo seu carácter insular, pero que conservan especies que compartimos, ¿no? Entonces, de prístino nada, pero de valor de conservación inmenso porque non hai no planeta nada parecido. E entonces ou conservamos esos últimos sitios que nos quedan ou estamos perdendo un patrimonio biolóxico que como especie seríamos estúpidos en destruir e que temos a obligación moral de conservar para as xeracións futuras de descendentes humanos e incluso polo dereito de todos os seres vivos a convivir con o noso planeta, ¿no? O sea que de prístino nada, pero de valor de conservación absolutamente top mundial. Pero claro, a pregunta é, estamos a perder as fragas do Eume, na túa opinión? Bueno, se non se tiveran declarado o Parque Natural xa estaríamos perdido probablemente, na miña opinión. O sea, foi un instrumento que serviu para ralentizar a destrucción e para pensar que é posible unha reconstrucción. Desde que as fragas do Eume foron declaradas Parque Natural, perdeuse un 20% do bosque autóctono pola eucaliptización que continuou existindo, pero que era imparable e que era absolutamente demencial, incluso desde unha perspectiva económica. Era absolutamente demencial. No diseño do propio Parque Natural, que non se corresponde co que eu propuxen no seu momento, deixaron fora por motivos políticos fragas que xa non existen na marxe que non pertenece a Provincia de Coruña, senón a de Lugo, por motivos políticos. Pero o que as fragas do Eume serían con sorte algo parecido que hoxe as fragas do Mandeo. E o que xa non son as fragas do Eu, que Anxo coñece moi ben todas. É unha mágoa porque realmente estes exemplos de bosque atlántico son únicos, aparte con esta diversidade que atesouran a día de hoxe, con estas especies que están agora mesmo moitas delas catalogadas dentro do catálogo galego de especies ameazadas, o catálogo español de especies ameazadas. Hai algunhas que trazan un vínculo entre Galiza e a Macaronesia, por exemplo, o Budvardia radicans, o fento de botón, que ten nas fragas de unha excelente poboación, que tamén existe, por certo, no Parque Nacional de Garajonai. Bueno, agora vou interpelar precisamente a Ángel en relación con isto. Ángel, a túa experiencia dentro do Parque Nacional de Garajonai é moi prolongada ao longo do tempo. Como encontraches ti o Parque Nacional de Garajonai no ano 87 e como o deixaches? Así, unhas ideas xenerais. Bueno, sí que me gustaría, de todas maneiras, vou contestar o que me acabas de preguntar, pero sí me gustaría complementar un pouco o que se non sea posible, as Sí, palabras de Carlos. Sí? Podo? adiante. Antes de... Sí, sí. Sí, adiante, sí, vale. Bueno, eu teño unha visión bastante completa, diría eu, do que son os bosques en Europa e tamén no mundo, porque, bueno, conozo bastante, viaxei moito e, bueno, teño visto moitas cousas. As fragas que temos na costa galega son un tipo de vegetación moi particular, moi único en toda Europa. Porque somos a banda sur a parte máis sureña, pero mantendo unhas características propias dun mundo oceánico, un mundo que non é o Mediterráneo, un mundo que ten
unhas precipitacións moi importantes, somos unha zona posiblemente cada vez menos, pero en definitiva podíamos ser unha especie de temperate rainforest, non unha selva tropical húmeda, pero sí unha selva templada húmeda, e que isto non é moi frecuente. E despois temos uns relitos, como ben dixéchedes por aí, elementos que se manteñen centralmente na Macaronesia, pero que tamén chegan aí, non? Despois está todos a parte da biota oceánica, hiperoceánica, que se comparte con todo o arco atlántico nas zonas máis húmedas, que lle dan este carácter moi especial a unha parte das nosas fragas costeiras, que teñen o cume nas fragas do Eume, que son as máis importantes, sen dúbida. Eso quero salientar esta cuestión, por un lado, o valor tan enorme que teñen estas fragas a nivel continental, e por outro, como relitos de vegetación do terciario, do pouco que queda, desas épocas un pouco máis quentes, de fai millóns de anos. E despois temos tamén a cuestión de como estaba o Eume, como podería estar se non fora declarado espacio protegido, non? Bueno, está claro que as cousas cambiaron, non? Pero realmente na miña opinión, vendo como están as fragas hoxe, pois diría que pouco se avanzou na realidade. Bueno, eu creo que hai aí uns problemas moi graves. Está tamén a cuestión da propiedade, que dificulta moito. Sei que hai problemas, non, cas comunidades locales, que bueno, é un problema que no fondo é do máis importante, non? Para resolver a cuestión, porque dende un punto de vista técnico de manexo, a restauración das forestas sería relativamente sencillo, sinxelo. Non sería complicado. Ten unha forza toda a natureza nosa que, eliminando os eucaliptos e facendo certas cousas, pois creo que sería relativamente doado fortalecer un pouco o valor ecolóxico, facendo unha restauración ecolóxica integral, non? Entón, esta é a parte galega, e a parte de Garajonai, pois, bueno, o tema da conservación, pois, sí, temos en Garajonai un bosque que tampouco é pristino en absoluto, eso non o hai. Pero, sí, certamente, dentro de Canarias, en Canarias temos, hai que decir que a laurisilva representa unha parte moi pequena do territorio, é unhas illas máis ben áridas, non? Como todo o mundo sabe. Entón, temos un cinturón húmedo, influído polas néboas frecuentes dos ventos alisios, que, bueno, fan que haxa un territorio que dentro de Canarias é relativamente reducido. Bueno, son en total, a vegetación potencial de laurisilva cubriría en torno a unhas 90.000 hectáreas. Actualmente, nos anos 70, estaban en torno a 18.000, subiron bastante como consecuencia do abandono rural, até unhas 30.000 máis ou menos, pero a inmensa maior parte destas formacións están moi deterioradas. Só temos unhas, depende de onde poño o listón, pero 4.000, 5.000 hectáreas relativamente ben conservadas. Isto dá unha idea, bueno, de que un ecosistema que foi tan importante fai millóns de anos en todo o continente, que queda aí como relito, pois, bueno, estamos realmente unha situación, en fin,
son reliquias, non, que quedan. Pero isto, debido a unhas circunstancias históricas, bueno, pois se mantivo relativamente ben, tendo en conta, bueno, toda a presión humana que había na illa, non? Isto foi un bosque condal, bosque que o conde da Gomera reservou dende a chegada dos europeos no século, finais do século XV. Bueno, pois mantívose cunha serie de ordenanzas e de normas que se fixo que os árboles vellos pois non foran cortados masivamente, entón mantén un tipo de estrutura pois, bueno, que corresponde a un bosque antigo, con continuidade no tempo, pero tamén con elementos de árbores moi vellos que fan deste bosque pois algo único, non? Bueno, isto eu tiven o privilexio pois de poder estar aí durante tanto tempo xestionándolo. Que como está respecto a como o Gatopei? Bueno, temos o problema tiñamos cando eu cheguei aí un problema de unhas 500 hectáreas, un 15% máis ou menos da superficie do parque coberta de plantacións de piñeiros, de pino radiata sobre todo, algo de eucalipto, tamén pino canario pero fora do hábitat, que eso pois fixemos un programa de restauración moi potente. E despois o feito tamén da xestión que se fixo de deixar o bosque a evolucionar sen intervencións, non? E depois unha parte moi importante, moi importantísima, que eu estou moi orgulloso desa xestión, é unha xestión que non se nota tanto porque non é tan visible, é visible en parte, pero que é a xestión que se fixo con as especies raras amenazadas. Temos en Canarias somos eu sempre digo isto, que somos a capital da extinción en Europa. E temos, bueno, 250 especies que están ameazadas, a maior parte están metidas nos riscos, nos sitios inaccesibles polo problema, sobre todo, da herbivoría. A chegada do coello, que non se nota prácticamente, pero o coello en todas as illas do mundo, bueno, as illas onde hai clima para que poda vivir o coello, pois ten un traballo de que cando sai algo que lle apetece, desaparece. Bueno, pois eso fixo que tamén as cabras, ovellas, eso fixo un cambio, bueno, foi un desastre, non? A chegada do ser humano fai máis de 2000 anos. Temos toda esa vegetación, esa flora que está aí, que non pode sair das zonas inaccesibles. Nós fixemos un traballo que chega pois a cerca de 40 especies, máis ou menos, ameazadas, en que fixemos pois un traballo impresionante, non, de conservación. Entón estamos integrando toda esa xestión, que non é xestión de como se conciben normalmente as especies do catálogo, dos catálogos de amenazadas especie por especie, senón xa facelas intervir tamén nos procesos funcionais, non, do ecosistema. Vai moito máis que a restauración ou a conservación dunha especie, é xa unha cuestión de manexo integral, non? Bueno, pois eso un pouco os rasgos principais da miña xestión no aspecto de conservacionista, non? Pois, desde logo, é moi interesante, moi relevante o que nos contas. Evidentemente, o que apúntase que o parque foi mellorando con esas medidas de xestión, tanto do arborado alóctono como de conservación das especies de flora ameazada dentro de Canarias. Claro, esta pregunta podo ya trasladar ahora mesmo a Carlos. Carlos, ti identificas algún éxito para a conservación de algunha especie ou de un determinado hábitat desde a declaración do Parque Natural das Fragas do Eume? Que metesme nun lío, porque teño que decir o que non me gustaría, é que non hai xestión. Que non hai xestión. Ou non houbo, hai vontade constame que hai vontade de facer as cousas mellor, pero é que as fragas do home son debedoras de moitas cousas, non? De decisións moi inapropiadas tomadas no comenzo do proceso de declaración do parque, no cal se implicou nunha batalla política que
agora mesmo é perfectamente factible ver en todos os espacios da sociedade que é absolutamente unha loita sectaria, é dicir, se ti propós unha cousa, eu vou decir a contraria. A xestión das áreas protegidas plantexa problemas a moi diferentes niveles, non? Se a convertes nun espacio de batalla política, é un desastre. Das cousas máis complicadas e fundamentales para conseguir que a conservación sexa viable a longo plazo teñen que ver con procesos de gobernanza, porque os problemas da natureza non son problemas. A natureza non ten problemas por si mesmos, problemas os temos os seres humanos que estamos implicados a diferentes niveles e en diferentes grados de interés neses espacios. Entonces, ou ti consigues procesos robustos de gobernanza e crear consensos sociales, o cal significa resolver conflictos. Claro, si en vez de resolver conflictos ti que fases xenerar conflictos desde o principio porque tomas decisións erróneas e logo non eres capaz de identificar que esos conflictos son estratégicos para o futuro dese espacio, é tremendo. Si despois os recursos que se adican, tanto cando falo de recursos non é só o diñeiro, pero tamén, senón tamén recursos humanos, é dicir, unha estrutura de funcionarios ou de traballadores na administración pública para xestionar espacios que sexa suficientemente numerosa e suficientemente cualificada. Por exemplo, os parques nacionales españoles, para largarme lonxe, unha das miñas preocupacións, pero isto xa é unha preocupación personal, é que os parques nacionales españoles dispoñían de un staff técnico de primeirísimo nivel mundial, entre os cales inclúe o Anxo, que se están xubilando todos. E vai haber un problema moi serio no futuro da conservación dos parques nacionales españoles, porque as estruturas administrativo-políticas que teñen que axudar a conservar esos espacios e as capacidades das persoas que son capaces de coñecer o territorio e saber xestionalo e xestionar os conflitos sociales están desaparecendo do mapa por motivos biográficos. E volvendo ás fragas do Eume, é que nas fragas do Eume se tomaron decisións moi desafortunadas no seu momento, se crearon conflitos políticos innecesarios que están enquistados e que non son nada fáciles de resolver. Entonces, unha cousa é que haixa persoas na administración que lles gustaría que todo isto funcionara mellor, e outra cousa é que os recursos dos que se dispón señan tanto a nivel de recursos económicos como de capital humano formado e suficiente, non están á altura para resolver os problemas, co cal os problemas ralentízanse, non se resolven ou retroceden. Claro, evidentemente eso tamén ten un impacto nas especies, na conservación das especies e dos hábitats, porque se ao final hai unha deficiente xestión do espazo, eso acaba repercutindo na calidade, na continuidade dos diferentes ambientes do parque natural. Aí mencionaches, Carlos, unha dimensión humana que a mí me interesa moito. Están os usos destes espazos naturais, que obviamente hai que integralos dentro dos plans reitores de uso e xestión, no caso das fragas do Eume ou nos plans directores dos parques nacionais. Evidentemente, aquí hai que distinguir un uso, podemos chamalo tradicional ou habitual, das personas, dos habitantes locais, cos usos que poidan darlle visitantes que acuden a estes ambientes con un carácter máis ou menos temporal. Imagino que haberá tamén algúns tipos de perfís máis ou menos delimitados. Esta pregunta fago tanto a Ángel como a Carlos, igual me dixo primeiro Ángel, acerca das persoas, primeiro,
os locais que viven preto do Parque Nacional de Garajonai que usos dan aos terrenos do parque, estou falando de dentro dos límites do parque, e despois, cales son os principais perfis, se poden falar de varios perfis, dos visitantes que acuden ao parque. Pero, mira, permíteme que lle pixe a palabra a Anxo e logo fala de... Sí, adiante, Carlos, dime. Mira, vamos a ver. O conflito cos propietarios Fragas do Eume é mentiroso, por definición. É dicir, non é que se estean limitando os usos do territorio, porque ali ninguén lle importaban as fragas nada. Propietarios que hai ali de pronto descubriron que eran propietarios porque como aquelo se declarou parque natural es que haberlo caído lo mío. Se as fragas do Eume teñen o grado de naturalidade que teñen neste momento é porque non lles importaban nada. Porque históricamente foron usadas de unha maneira intensiva dentro de racionalidade medieval e dunha cultura ecolóxica das sociedades precapitalistas. Pero despois foron simplemente abandonadas. E ese abandono, ademais, non sempre é exactamente bon pola naturalización do bosque, porque hai elementos das fragas do Eume como son castres de castiñeiros que existen ali que están morrendo porque non se conserva o seu uso cando o uso histórico é o que permitiu que sobreviviran durante séculos. Entonces, é falsa a demanda de que non nos están permitindo usos, é absolutamente falsa. Os usos que facían os que tiñan propiedade ali era vender as súas fragas para que as compraran especuladores para meter eucaliptos que despois se os cortaban cos niveles primeiro, podían acceder a zonas para plantar eucaliptos e cortalos porque as infraestructuras eran feitas con diñeiro de todos nós, con diñeiro público. É dicir, toda a eucaliptización das fragas do Eume se produce nas infraestructuras que se fixeron para, por unha parte, construir o encoro do Eume e a súa central eléctrica kilómetros máis abaixo, por outra parte, para darlle acceso a Franco a que fora a pescar reos. E esas son as zonas que se eucaliptizaron. E son as zonas que permitían que os maderistas pudieran cortar e meter eucaliptos. Porque as infraestructuras, porque senón sería simplemente inviable desde o punto de vista económico. Pero co desnivel que existen nesos terreos e o tipo de saca, o que desaparece co eucalipto é o propio terreo e o único que quedan son penedos. Entón, eso leva a desertización dos... Destelle o micrófono sen querer, Carlos. Mira, mesmo os partidarios do eucalipto, eles mesmos saben perfectamente que é inviable unha explotación como a eucaliptización das fragas do Eume, o único que levaría aquilo convertilo nun pedregal. É inviable unha explotación económica rentable de plantacións de eucaliptos, aparte de que é demencial desde un punto de vista dunha racionalidade social e do coñecemento científico actual, non? Pero é mentira que existan limitación de usos, é falaz. E a eucaliptización o que está é destruindo non só as fragas, sino a propia capacidade de regeneración edáfica do territorio. Isto é unha das partes da historia. Outra cousa é que se o usa un propietario que queira algún tipo de beneficio de que isto sexa parque natural. Por outra parte, é que un dos problemas cando isto estaba plantexado como unha cuestión turística é que o turismo como fenómeno mundial en sí mesmo xenera desafíos enormes. Entre outras cousas, porque estamos falando da primeira actividade económica mundial legal. É dicir, o turismo é a primeira industria mundial legal, porque non inclui nin o tráfico de armas, nin a trata de blancas, nin o tráfico de drogas, non? Porque entonces xa non sería o primeiro negocio mundial, pero o primeiro negocio mundial legal é o turismo. Move moitísimos intereses. O turismo da natureza ten un incremento exponencialmente maior que o turismo convencional. Pero se iso non está ben regulado, o que leva é a barbaridade. Se ademais hai un desafío de que ese turismo ten que xenerar non destruir
aquelo que se supostamente é valioso que vai haber, a veces en base a discursos absolutamente aberrantes, eso de que as fragas do home son o mejor bosque atlántico de Europa, eso non é estupidez. Unha demanda dun turismo que, se non está ben ordenado, xera inevitablemente impactos e, ademais, que o lóxico é que servira como unha ferramenta, unha, de desenvolvemento local, de deixar recursos económicos no territorio e de incrementar o valor que as propias persoas do territorio teñen sobre si mesmos. Entón, esos son parte do discurso do que sería un modelo turístico vinculado a unha xestión razonable das áreas protegidas. Pero nada desto está planificado así, e todo o único que estamos metidos en un proceso de non controlado, non planificado, que nin beneficia en moitos casos a población local, que causa impactos que nunca se deberían producir ou que permite que se usen como lugares turísticos sitios que tiñan que ser lugares que tiñan que ser estrictamente protegidos. E, de feito, a imaxe que se pon de que se xestiona ben un área protegida é o uso público. O único que te identificas como boa xestión nas fagas do home que hai itinerarios por todas partes, que a veces dis como coño se lles ocorreu meter itinerarios por aquí, porque non hai unha planificación previa do impacto ambiental real e se esos sitios son sitios onde ti tes que introducir a población visitante ou simplemente que non os coñezan porque non son necesarios para que se leven unha sensación magnífica do sitio onde están e unha gratificación personal extraordinaria, sin producir un impacto en lugares que o que habría que deixar é os bichos e as plantas vivir tranquilamente. Exactamente. A mí acabas de dar ahora mesmo na clave da motivación desta charla. Efectivamente, o turismo, ata que punto se está xestionando ben, se está levando ben as correas do turismo dentro destes espazos naturais, porque realmente córrese o risco de estragar os valores naturais dos espazos naturais. Gracias polo aporte, Carlos. Ora retomo a pregunta que fixe antes a Ángel, temas dos usos humanos de Garajonai, tanto, digamos, da poboación local, como, por favor, aquí tamén che pido a túa opinión sobre o tema do turismo, en concreto das persoas que visitan Garajonai, que perfis teñen. Bueno, Garajonai, o Monte da Gomera, foi importantísimo no pasado, porque era a fonte de madeira, de leña, de zona pastoral, pero co cambio, non? O cambio da economía, houve, pois, nos anos 50 unha migración moi importante a Venezuela, sobre todo, despois ao sur de Tenerife, con o desenvolvimento do tomate, e despois, bueno, desapareceron as conserveiras tamén na Gomera. Bueno, houve un desenvolvimento hacia a terciarización, saleu moita xente da Gomera, chegou o butano, bueno, o uso dos combustibles fósiles, desapareceu, foi prohibida no primeiro dos anos 50 o pastoreo, con unha medida seguramente seguramente non moi forte, non, para as comunidades locais. Bueno, o que aconteceu foi que a finais dos 70 esta zona prácticamente tiña moi poucos usos. Entón, pois, bueno, a illa convenceuse unha campaña que durou moito tempo para tratar de desenvolver a idea, de proxectar a idea de que o Parque Nacional era unha figura posible polos poucos usos que había e que, bueno, iba a beneficiar ao turismo. Temos que ter en conta que as figuras dos parques nacionais, na esencia, ten dúas patas, unha é a conservación e a outra é a visita, non? A visita nós non falamos de turismo exactamente, porque o que falamos é do concepto de uso público, non? Pero, bueno, que ao final, en boa medida, é o turismo. O turismo que pasa é que é un negocio, non?
ten esa outra vertente. Bueno, entón, houbo digamos, na lei de creación do parque hai un artigo que establece un plan de desenvolvimento que foi moi importante porque chegaron despois do 81, a finais dos 80, o plan insular de ordenación o plan operativo integrado, que chegou moitísimo diñeiro para a Gomera, moitas veces se esquece, pero ese diñeiro ven do que é ese artigo do que mentei antes, que estaba incluído na lei. E depois tamén a figura das zonas de influencia socioeconómica, que teñen pois tamén importancia, porque hai, bueno, pois, unhas inversións no que é o entorno do parque para fomentar actividades compatibles co Parque Nacional, non? E despois, obviamente, tamén a importancia que tivo o Parque Nacional como fonte de emprego para as poboacións do entorno. Mais aló de que pode haber xente pois que seguramente pois poderíanse facer mellor as cousas, pero quero decir que houve, sen dúbida ninguna, digamos, unha inversión moi importante no que é o desenvolvimento do entorno. Dende logo, eu son tamén crítico con moitas das cousas que se fixeron con ese diñeiro, pero en calquera caso eso foi non é responsabilidade do propio Parque Nacional, senón das decisións que se tomaron na propia illa, non? Bueno, por tanto, o impacto que tivo a creación do parque, que certamente ten pois unhas normas que impiden o uso da foresta, pois realmente tiveron moi pouco impacto real sobre as comunidades locais porque, bueno, pois xa estábamos noutro momento histórico e, bueno, eso, digamos, fixo viable, porque eso sería imposible, por exemplo, nos anos 50, non? Bueno, esta é a miña versión respecto á primeira parte da pregunta, e despois temos a outra cara, non? A cara do turismo. Bueno, non teño nada que añadir respecto ao que dixo Carlos da súa análise respecto ao que significa o turismo. Bueno, en Canarias, pois, xa me diredes, non? O importante que é, porque é o motor da economía moito máis que na Galiza. Bueno, sen dúbida, Garajonai é un elemento icónico, non? Para o turismo da Illa da Gomera, importantísimo. Bueno, pois hai uns fluxos económicos moi importantes, pero que, como di Carlos, pois non sempre son aproveitados pola poboación local de unha maneira xusta. Iso é pois difícil, non? Difícil de abordar, tal como está montado en fin, o sistema económico do turismo, non? No que nos países emisores pois teñen unha batería baixa, perdón. Mira, se me vai a apagar, vou encendelo, pode que se me apague, perdón, pero bueno, non te preocupes, mentras solucionas ese problema, dolle paso a Carlos, vale? Se me vai a apagar agora, sí, non me din conta, perdón. Vale. Sí. Nada, pois mentras solucionas ese pequeno problema técnico, retomo a conversa contigo, Carlos. Pareceme moi atinado o análise que fixeches desde o punto de vista do turismo. Ata que punto o Parque Natural das Fragas do Eume pode absorber turistas tal e como se están absorbendo agora? Que quere dicir isto? Isto fago con esta intención. As Fragas do Eume moitas veces nos meses estivais é unha visita recorrente para moitos dos visitantes desta área do Arco Ártabro. De repente pode haber un mes de agosto
que a mellor haxa 600, 700 personas simultaneamente deambulando polas fragas. Segundo a túa opinión, ata que punto isto pode ser inocuo para a conservación dos valores naturais das fragas, que isto aconteza? É que non me atrevo a darche unha opinión consistente, porque eu levo tempo desvinculado de recomendacións para as tomas de decisión sobre o que é mellor ou non para as fragas do eume, por cuestións de laborais. Entonces, houve un tempo no cal puxen sobre a mesa de que estábamos perdendo o mellor bosque do seu tipo que existe no planeta. No seu tempo conseguín que se declarara parque natural, no seu tempo formei parte da primeira xunta rectora do parque como experto e non participei para nada no que é o diseño do último plan rector de uso e xestión, non? Por tanto, máis que decir eu o que se debe facer, se me preguntas eu o que faría é reunirme con expertos. O que faría era convocar unha mesa de expertos para, en vistas das características específicas que teñen as fragas do eume, cos datos que dispoñemos do fluxo de visitantes. Non teño nada claro que o diseño de uso público sexa o correcto, pero tampouco me atrevo a decir que non. Simplemente teño as miñas dúbidas de que o uso público faise sin unha planificación previa de realmente que é o que queremos das fragas do eume, tendo en conta de que son un bosque tan excepcional que o principal é, primeiro, conservar o que hai, segundo, restaurar. E aí onde teñen que estar sentados, e despois, como Anxo sabe moi ben, como director de Parque Nacional, o concepto de Parque Nacional xurde en Estados Unidos como os Estados Unidos, cando crean as figuras de parques nacionais, porque eles tiñan ciúmes e sentíanse complexados con respecto a Europa e o seu patrimonio histórico. E de pronto, según foi avanzando a conquista do oeste, descubriron que tiñan uns espacios naturais que non existen en Europa a eses niveis prístinos e son as súas catedrais. E se conservan como patrimonio do povo americano, pobreciño povo americano nos tempos que estamos empezando a vivir con un imbécil como Trump tomando decisións, e que ao ser patrimonio do povo americano o uso público é fundamental e toda a construcción teórica inicial do que é o uso público en áreas protegidas logo vai avanzando según se van creando as áreas protegidas en todo o mundo e as realidades as que hai que facer frente son moi diferentes, non? Nese contexto de espacios prístinos americanos, australianos ou en África ou en lugares con unha presencia cultural moitísimo máis importante como o sudeste asiático, o contexto da orla mediterránea. Pero, máis que decir eu o que hai que facer, é o que faría preguntarlle a expertos en función da súa experiencia, contrastar os datos e intentar tomar decisións racionales que permitan o disfrute de un espacio increíble, que se dé a conocer cabalmente de cales son os seus valores, como eso redunda en unha apropiación por parte da poboación da zona de que eso compensa conservalo, que históricamente en parte xa estaba feito, porque as fragas do eume foron para calquera, o color político que tivera, fora franquista ou fora outra cousa, todo o contrario, foron sempre un símbolo, sobre todo como Pontedeume, como gran centro poboacional e cultural comparado con outros territorios moito máis abandonados, porque os lugares onde realmente son os núcleos que concentran a poboación son Pontedeume por unha parte e As Pontes por outro, e As Pontes desde que coa térmica pegou unha expansión poblacional, pero de persoas que proviñan de moitos sitios, porque non eran eumesas. Entón, como
como facer que as persoas sintan que aquelo é meu, que o se Pontedeume de toda a vida non hai que explicarlo, que aquelo é meu, que aquelo me reporta beneficios e como facelo garantindo que o motivo principal polo que eso se pode visitar e pode ser unha fonte de recursos ten que ser porque é único e que a prioridade é conservar eso único. Certo é. Certo é, o que ti apuntas que efectivamente habería que preguntar a expertos que dimensionaran efectivamente a capacidade de carga en canto a visitas de Fragas do M sería para min absolutamente vital, pero non só para as Fragas do M, senón para calquera outro espazo natural. De ver ata que punto pode entrar xente co uso que se dá actualmente, o sea, por parte do autoturismo, porque moitas veces non soamente son turistas, veñen con cans, veñen con, bueno, eso, a veces facendo máis verbena que exploración, e que iso ten un impacto ambiental. Mira, Moitas veces se obvia. penso que para o tempo que nos queda debería deixarlle as reflexións do Anxo poden ser moito máis interesantes. Dolle paso a Anxo. Aproveito para decir unha cousa, mira, ele máis eu tivemos moito que ver nos esforzos por conservar as Fragas do M, os dous xuntos. Eu traballei moito tempo na súa casa da Gomera, reflexionando con el sobre cal tiña que ser e diseñamos precisamente unha estrategia que está publicada sobre o plan de ordenación do uso público nas Fragas do M, non só do uso público, senón do resto dos usos. Conservación, etc. Cando estábamos traballando na conservación das Fragas, o alcalde de Monfero, que lle teño aprecio personal, quería promocionar o seu territorio e con a Diputación cedíalle aos concellos maquinaria pesada para facer obras nos seus concellos. Tiña metida unha paleadora para abrir unha pista por encima da colonia clave para a supervivencia da Culcita macrocorpa na zona, para que e despois asfaltala para que poidera xer en coche desde Cabeiro a Monfero. E conseguimos paralo polos pelos. Cando ti hoxe vas e chegas ao final da pista que leva ao mosteiro de Cabeiro e chegas á pista, se paras ali onde está a cabana, que era un antigo casa de comidas que vendía os últimos reos que se podían comer ali, cando aínda era legal e cando existían, se sigues, verás que existe unha pista que está naturalizada, pero que se cargou un dos bosques maduros máis importante, unha das carballeiras máis maduras, se cargou un tramo, porque a idea era que iso pasando pola población de Culcita chegara hasta Monfero e despois asfaltalo. Entonces, se se poden tomar decisións así por unha persona que non é mala persona, que o que quería o benestar do seu municipio, pero pensaba que tens que chegar en coche nos sitios para que a xente veña. É dicir, ser boa persona non significa que non sexas un ignorante e que non tomes decisións, non necesitas necesariamente ser imbécil para tomar decisións que perxudican a todos os demais e ademais a ti mesmo, como é o caso de Trump, que é de libro, non? Non necesitas ser un malvado como Putin, fillo de puta, senón que pode ser unha persona ben intencionada que faga auténticas catástrofes por falta de información e por falta de mecanismos que regulen en base ao coñecemento disponible como se deben facer as cousas. Pero xa falei demasiado, penso que é moito máis interesante que lle preguntes ao Anxo que a mí. A ver, é moi interesante o que dis, e desde logo escoitarte, para min, eu aprendo moitísimo. Xa cho dixen da outra vez que fixemos o faladio con Pedro Cruzado, que por certo mando un saúdo desde aquí, que todo o que aportas sobre eses temas de xestión das Fragas do M, para min pareceme relevante. E claro, coñecer tamén o contrapunto de Ángel, da súa experiencia en Garajonai, pareceme aínda máis enriquecedor. Ángel, antes estabas ti comentando temas do turismo dentro do Parque Nacional de Garajonai. Retoma o teu argumento. Sí, quería comentar tamén o turismo como fenómeno mundial, como incide na conservación, non? O sea, realmente a creación de zonas protegidas
con un réximen relativamente estricto no que se eliminan digamos, os usos extractivos, normalmente se vende, bueno, bueno, se sustituye un pouco o que é os usos extractivos por o valor a xeneración de fluxos económicos derivados da visita, non? Iso un pouco, bueno, o que está acontecendo en moitos sitios. Seña que isto é unha cousa que xa ven bueno, desde a orixe da maior parte das zonas protegidas. Bueno, o turismo está evolucionando, está se convertindo nun, en fin, como se dixo antes, non? Un motor económico importantísimo, non? Entón, o gran problema é que as decisións fundamentais que se toman normalmente veñen influídas precisamente por aquilo que ten peso económico. Ese é o gran problema. O problema é que a conservación non ten ese peso. Ten moitísimo máis peso os intereses económicos. Entón, estamos indo a un tipo de economía terciarizada, onde tamén a nivel local os intereses non están xa en plantar ou sacar un pouco de madeira, non, está realmente no que é os fluxos económicos derivados da visita, non? Entón, pois, bueno, aí o que está acontecendo é que todo Dios métese nese asunto, trátase de influir en que cada territorio, pois, bueno, se vende a natureza que ten, pero non se está pensando en como ordear o turismo para protexer o recurso. Ese é o gran problema que temos. Temos en todos lados, non? Entonces, hai sitios que ten os espacios protegidos, como nos parques nacionais, que teñen unha certa forza, pero a maior parte dos espacios protegidos non teñen esa forza. Bueno, pois, aquí hai unha carreira a ver quen é o que colle máis cacho do pastel, non? Entón, pois, está a carreira de mostrar o que non hai que mostrar moitas veces. E despois hai unha cuestión que me parece fundamental, que é o asunto bueno, do automóvil, non? Bueno, realmente o gran cambio de cando eu era pequeno, que ninguén tiña carro, é que hoxe todo Dios ten carro e pódese chegar a estes sitios, non? Entón, iso influído ademais porque hai unha comercialización dos valores da natureza. Bueno, pois hai un tipo de explosión, non? Deste tipo de turismo que, bueno, desde logo é legítimo, non? Que a xente disfrute da natureza, pero o gran problema é que a maior parte deses espazos se chega con medios motorizados, non? Entón, bueno, pois esa é unha das cuestións claves, non? Eu teño leído este libro de Edward Abbey, foi un ecoloxista que nos anos 50 escribeu un libro, Solitario del desierto, onde xa naquel momento pois fala do problema da motorización. É que naquel momento os parques nacionais americanos estaban preparando as infraestructuras para facilitar o uso do automóbil, non? Bueno, pois o noso que temos que tratar de facer, unha das primeiras cuestións fundamentais das estrategias de uso público é alexar os automóviles das zonas protegidas. Que a xente que ten todo o dereito a disfrutar destes espazos, pero que disfrute fora sen acudir aí a eses espacios, ao corazón deses espacios, co automóvil individual. Entón, tense que disfrutar, bueno, co uso do corazón, das pernas, o sudor, ganar eses espacios, pero sempre fora do que é o uso do automóbil, non? Iso é unha das cuestións fundamentais. Aí está, entón, a ordenación dos usos, a zonificación e tamén os accesos, non?
é o que estaba falando agora, os accesos, tratar de que o automóvil quede fora, e, bueno, pois haxa máis unha oferta de transporte público. Bueno, son este tipo de cuestións son fundamentais na xestión dos espacios protegidos. Non publicitar os sitios fráxiles, pódese aumentar a capacidade de carga tamén se se fai unha xestión adecuada dos camiños, eso pois pódese evitar o uso dos camiños. O maior impacto é sobre todo cando a xente que se, bueno, pasea por eles vai e interésase por certas cousas, vai ca cámara, sai do camiño, e, bueno, pois un a outro, vaise ensanchando os camiños e van estragando toda. Bueno, entón, é todo unha cuestión que se pode sistematizar moi ben de como un pode resolver os problemas. O filtro que suporía o feito de ter de deixar o transporte privado fora, iso xa faría un filtro moi importante. Ter o transporte público, bueno, pois iso podes limitar a capacidade da afluencia, non? A afluencia, porque estás ofertando un tío, estás controlando en boa medida a chegada de xente. E despois todas estas cuestións de non tratar de mostrarlo todo, porque eses sitios non poden recibir xente. E despois, por suposto, a vixilancia, ter xente que vixile os espacios, non? E despois unha cuestión fundamental é a educación que falaba Carlos. Estes espazos son espazos que deben de servir para a educación da poboación, nos valores da natureza, de respeto. E tes que ter tamén uns programas de educación ambiental e que mostrar a xente como ten que facer uso destes espazos, non? É todo en fin, o que nós traballamos aquí, ali en Garajonai, pois traballamos nesa liña, non? Tratar de ter maior control, de ter unha zonificación moi restrictiva, por suposto, máis do 70% do parque non pode ser visitado pola xente, porque son zonas protegidas, e co 30% que temos, pois podemos mostrar toda a maravilla que ten, non hai por que mostralo todo. E despois temos uns proxectos, pechamos todas as pistas para o uso do automóvil, solamente queda unha, aí hubo na última etapa miña un problema co Cabildo, porque querían asfaltar para pavimentar esa pista, e nós o que está incluído así no borrador do plan rector, é peatonalizar esa zona e ordear o lugar para que o automóvil poda quedar fora da zona que nos interesa. Son todo ese tipo de cuestións as que nós traballamos en Garajonai, e traballar tamén co sector empresarial, tratar de que eles pois participen na conservación, eles teñen o seu negocio, pero que fagan un negocio pois responsable, que eles señan socios tamén da conservación. É moi importante ese traballo tamén de ser activo co sector turístico, tratar de que, por exemplo, a cuestión dos guías, que é moi importante en Canarias, porque máis ou menos o 50% do turismo ven a través de empresas, non? Pois que os guías estén ben acreditados, non solamente se vexan os aspectos comerciais, senón tamén, o respeto que hai que ter por estes espacios. O mesmo que os creyentes non entran nunha igrexa facendo fotos de calqueira maneira, pois tamén os espacios protegidos deben ser santuarios, concebidos como santuarios. Pois moi completa a túa aportación, absolutamente estou en sintonía co que comentas, e desde logo, aparte coas mencións específicas para o uso turístico dentro do Parque Nacional de Garajonai, pareceume especialmente interesante. Levamos xa 1 hora e 5 minutos de faladoiro. Antes de dar paso ás preguntas, que non sei se hai algunha pregunta de algún dos que están, dos escoitantes e dos televidentes desta charla, eu quería
dime, Manu, que pola de agora non. Eu quería pedirvos así como unha especie como de xa dentro da última parte destas intervencións, que deades un consello aos futuros xestores dos espazos naturais. Se tiveses que dirixirvos a un futuro dentro de 20 anos, 30 anos xestor, que consello lle daríades? Ou en que faríades máis fincapé? Carlos, se ti fixeras isto, que lle dirías? Eu non lle dou ningún consello xestor, o que me gustaría que houbera xestor. Moi ben, vale. Ben, moi ben. No meu Pois, caso, supoño que teria que haber un xestor. Eu, primeiro, estar enamorado do seu traballo, ter moitísima creer no que fai, ter unha estrategia, ter unha estrategia, pero con paciencia, paciente, porque son percorridos de moitos anos, hai que ser moi paciente e ter constancia no que se fai, e creelo. Parece un gran consello. E ahora sí, xa como último, digamos, xa como broche final disto, eu estou moi preocupado, seriamente preocupado moitas veces do rumbo que levan moitos das decisións que toman a administración en relación cos espazos naturais. Foméntase moito a apertura de sendas, a apertura de camiños, a veces outorgándolle cores, en plan sendeiro azul e demais, ou incluso acaba de salir onte, un tema de corrutas por toda a España verde, desde o País Vasco ata Galicia. Claro, se tiveses que decirlle unha única cousa á administración en relación con estes sendeiros, con esta promoción turística, que lle diríades a administración, neste caso galega e canaria, en relación, porque creo que o problema é absolutamente transversal, pasa en todas as comunidades autónomas, pasa en todos os lados, de que cada vez se queren facer máis camiños, incluso autogalles este tipo de sellos. Que lle diríades? Carlos? Estades tolos. Estades tolos. Así, cortito e al pie, ¿no? Estades tolos. Terá algunha paraxe isto? Ángel? Que, mira, eu levo esta camisola amarela, esta camisola que eu levei na manifestación do outro día, que ten un lema: Canarias tiene un límite. Pois sí, as cousas teñen límite. Esa é a cuestión, hai que ter en conta non solamente a carreira do negocio, do turístico, senón que temos que ver é ordenalo. Ten que haber limitacións, e as limitacións de tipo ecolóxico teñen que estar porque os espacios protegidos son para protexer. Entón, se nos esquecemos desto, son espacios temáticos, pois, bueno, pois é outra cousa. Entón, o que hai que facer é limitar, ordear o uso público, que isto este na máxima prioridade, e que a conservación debe ser o máis importante, sen dúbida. Sí, desde logo que sí, aparte as ameazas aos que se enfrentan estes espazos son cada vez máis radicais. Ahora mesmo, bueno, estaba lendo estadísticas de lumes que afectaban a espazos naturais no arreo de Europa. Tanto Garajonai como as Fragas do Home foron vítimas, sí, se pode decir que foron vítimas de incendios no ano 2012, que estragaron boa parte dos hábitats naturais dentro dos espazos. Imagino que a recuperación sería distinta nun espazo que eu intúo ben xestionado como é Garajonai, con outro que, digamos, que ten deficiencias como as Fragas do Eume. Carlos? Estás equivocado, Cosme. Ou Damián, estás equivocado. Vamos a ver, no contexto de cambio climático e de destrucción ambiental do planeta, temos que prever
o peor en todas partes. Garajonai pasou por un lume que destruiu unha parte das florestas da illa, dos ecosistemas da illa e entre eles unha parte relevante do Parque Nacional brutal. E vai acontecer máis veces en máis sitios. O que leva ardido na costa oeste dos Estados Unidos ou en Australia ou en Siberia é inconcebible a escala na que nos movemos nun país tan pequeniño como é Galicia. O lumes nas fagas do Eume houbera antes. Mira, unha das cousas para as que serviu o que sexa parque natural é porque se promoveu un impacto nos mass media desproporcionado á escada alta sobre que estaba destruindo as fragas do Eume. As fragas do Eume arderon antes moito máis e en bosques moito máis valiosos en que nin Dios se enterara. O cardeu, primeiro, o lume non empezou nas fragas. Empezou no Monte Fontardión por unha colilla mal apagada dun tío que andaba cunha moto por ali. Empezou no Fontardión porque co cambio climático a seca era normalmente alta a comezos de primavera, co cal o lume podo prender no que tiña que ser unha turbeira. E se transmiteu polo eucalital plantado dentro das fragas. Eucaliptos que estaban secos por a plaga que os machaca. A fraga prácticamente non ardeu, porque como foi afortunadamente un lume de primavera, as caducifolias, as árbores autóctonas ainda non botaran as follas e foi un lume moi de superficie. E as árbores non tuveron problemas porque brotaron sin problema e o bosque se recuperou. Foi moito máis o impacto mediático que o impacto ambiental, afortunadamente para as fragas. Pero eso non quere dicir que no futuro esas condicións de seca, cos eucaliptos plantados en sitios que eran matueira de Monte Bravo e de Monte Manso, no Fontardión e do Forgoselo, todo eso acabe cargándose as fragas, claro. Pero a visión do impacto ecolóxico real do incendio está sobredimensionado. Tamén sitios tan espectaculares e tamén cuidados como o Parque Nacional de Garajonai poden sufrir impactos absolutamente brutales. O Anxo se tuvo que regresar de vacacións para colaborar na extinción dos lumes cando estaba en pleno período de vacacións e foi devastador. O sea que é bon que intentemos entender a complexidade do mundo e que ninguén está libre do que estamos xenerando como modelo de sociedade humana. Grazas, Carlos, pola aclaración. Ángel, se queres facer un comentario sobre estes lumes de 2012? Bueno, o lume foi terrible, foi lume intencionado, ademais, máis ou menos sabíamos quenes eran, porque estuveron durante de maio até agosto, pois estuveron cada fin de semana metendo lumes. Bueno, non se pudo probar, pero que, bueno, tiñamos máis ou menos, sabíamos quenes eran. Bueno, unhas intencións non económicas, simplemente, pois, xente non sei como dicirlle, anti-sociedade, non? Porque tampouco había outros intereses de tipo económico, bueno, non sei. Bueno, o lume meteuse pola zona sur, que fora a zona que estuvéramos restaurando, eran bosques novos, moi inflamables porque estaban nesas etapas iniciais, e depois meteuse nalgúna zona máis noble, non? Pero realmente foi un dano moi catastrófico porque, ademais, parte do que ardeu perdeuse como bosque e convirteuse en matorral, non? Entón, pois, bueno, é un impacto, ademais, fixemos, pois, traballos de seguimento e tal, conocíamos moi ben poboacións de especies ameazadas que desapareceron co lume,
Isto é unha cuestión tamén importante comentalo, porque hoxe en día hai unhas tendencias a, bueno, a falar do lume, de que, bueno, forma parte é un factor ecolóxico importante que modela, non, as comunidades vegetais, pero no caso, dende logo, da laurisilva e no caso dos bosques atlánticos, tal como están, o que fai é paralizar os procesos de restauración e de recuperación e ir para atrás. Entón, pois, son realmente catastróficos. Temos unha discusión en Canarias con este asunto e eu, a verdad, que non entendo digamos, o péndulo, non? De que antes todos os lumes eran malos e agora parece que todos os lumes son bons, non? Bueno, no caso das fragas do Eume, do caso de Garajonai, os lumes son pésimos, non? Son unha pérdida importante, non? No caso do Eume, pois foi menos importante, como di Carlos, pero no noso foi importantísimo. E bueno, non sei se me escoita. Sí, perfectamente. Sí, que eu non sei por que non os vexo ahora. Bueno, de cara ao futuro, co cambio climático, os bosques de laurisilva ben conservados, pois realmente teñen un problema de que cada vez vai haber máis secas e que pode haber no futuro, pois, bueno, incendios máis importantes. Temos que facer unha xestión moi importante de traballar tamén a prevención desde o punto de vista de manexo de certas zonas estratégicas para evitar que os lumes se propaguen, non? Iso é unha das leccións pois máis fortes que temos. Seguramente hai cousas que eu hai anos pois non faría, non me gustaría facelas, pero que seguramente hai que facelas para evitar que eses lumes tan brutales pois teñan o camiño libre e podan propagarse a zonas a comerse máis territorio, non? E máis bosques ancestrales, non? Dos que hai moi pouquísimos. Nesto teño tamén que decir que tamén pasa nas fragas do Eume, é que se consigue ter durante moitos anos non ter lumes e facer restauración e eliminar no caso das fragas do Eume, os eucalitais, e se consigue aumentar as superficies de frondosas e ter unhos bosques ben estruturados, os lumes van ter moita máis dificultad para propagarse. Esa é outra das leccións e das cousas que hai que vender, que Galicia, se tivera unha estrutura forestal de outra maneira, bueno, pois, os lumes terían moitísimo menos impacto do que teñen. Eso é certo. Estou totalmente de acordo que a política forestal a nivel galego é deficiente en xeral e, desde logo, habría que desexar que no futuro fora de outra maneira. Confírmame que non hai máis preguntas os compañeiros, entón, pois, neste momento, pois, damos por finalizado este faladoiro. Falamos de moitas cousas, todas relacionadas coa xestión de espazos naturais, pero facendo esas mencións específicas ao tema do turismo, das visitas aos espazos naturais. Eu, en nome do Grupo Naturalista Hábitat, quero agradecer de corazón a Carlos Vales de novo ter participado nun faladoiro online. Moitísimas grazas, Carlos, de verdade. Encantado de estar contigo. E espero que pensen o mesmo as persoas que estuveron escoitándonos. Eu estou seguro que sí, que se disfrutaron do faladoiro. E Ángel... había tempo que non vían que se xa diante da cámara solo o Anxo, co cal é un placer duplicado. Moi ben. Pois nada, a Anxo, Ángel, o mesmo tamén do Grupo Naturalista Hábitat, moitísimas gracias por a túa participación. É un placer tamén estar compartindo toda esta charla con vos. Moi agradecido por ser convidado e tamén moitísimo gusto de ver a Carlos, a ver se nos vemos personalmente pronto. Efectivamente.
Moi ben, pois nada, grazas aos dous e, por suposto, grazas a todo o público por asistir a este Falando a Natureza. Está atento a nosas redes sociais porque tenemos nas próximas semanas, meses, novos Falando de Natureza sobre outros temas de actualidade. O que decimos sempre, grazas, saúde e natureza. E ata a próxima.